Pois despois das palabras do alcalde de Paradela, vou facer un resumen da acta do fallo do xurado desta 25ª edición do certame Manuel Rodríguez López. A acta di así: reunidos na casa do Concello de Paradela, baixo a presidencia do alcalde Xosé Manuel Mato Díaz, Valentín García Gómez, secretario xeral de Política Lingüística, Santiago Rodríguez López, fillo do homenaxeado, Xesús Mato Mato, crego e musicólogo, Xulio Xiz, escritor e xornalista, Xavier Rodríguez Barrio, poeta, Ángel Fernández López, escritor e fillo predilecto de Paradela, e Ruth López Mosquera García, que dá fe do acto. Aprovecho para saludar a Alfredo Gómez Martínez, de Elche Alicante, primer premio de narrativa, que se incorpora en este momento. E sigo dando lectura al acta del jurado. Hay que poner de manifiesto que en esta edición, presentáronse 971 obras, 971 obras, das que 422 corresponderon á categoría de poesía e 503 á narrativa, así como 46 obras na modalidade especial do Camiño de Santiago. O xurado acordou os seguintes premios. Primeiro, otorgar o primeiro premio de poesía a obra presentada baixo o lema Carballo, ollo panóptico que todo dixía, aberto o sobre, compróbase que a obra pertenece a Xosé Otero Canto de Lugo. Otórgase o segundo premio de poesía a obra titulada As veces soño coas ondas, que pertenece a Raquel Fernández Fernández de Gondomar, Pontevedra. Otorgáronse accésits a Ecos de María de los Ángeles Ribadulla Queijeiro de Culleredo a Coruña e Martín Acosta Álvarez por El sendero del poeta de Alcalá de Henares, Madrid. Un espíritu de honra concedéronse a Escintileos Sonoros de José Manuel Brea Feijó de Vigo e das Saudades de Sara Carbona Lladó de Pontedeume a Coruña. En narrativa, o primeiro premio foi para El gran pez lema co título Habitación Avatar de Alfredo Gómez Martínez, Elche, Alicante. Segundo premio de narrativa ao Destino levoume a Paradela, obra de Pablo Veiga López Castelo de Lugo. O xurado otorgou accésits en narrativa a La doctora de Esther Bajo Álvarez de León e Roxana de Patricia Torrado, que é de Porto do Son. E mencións de honra a Un niño corriendo, de Felipe Alberto Pontepena, de Zarauz, Guipúzcoa, e Un paseo nocturno, de Valentín Albite Gándara, de Vimianzo, a Coruña. O premio mención especial Camiño de Santiago foi para a obra 300 metros, de Agustín Pascual Pino, de Gijón, Asturias. Accésits no apartado especial Camiño de Santiago foron para Eumelia Sanz Vaca de Valladolid por Pensando en el Camino de Santiago e O fado dos Romariz de Francisco Rozados Rivas de Pollo Pontevedra. Unha mención de honra foi para Tan Gallega como el Camino de Santiago da que é a autora Nuria Armesto López de Paradela Lugo. Facendo mención de que, naturalmente, os premios entreganse ahora de xeito digital, virtual, telemáticamente, os premios serán recibidos nos domicilios de autores e autoras premiados, remitidos polo Concello de Paradela. Vamos a facer unha entrega nominal que, a fin de contas, vai ser a comunicación verbal e a lectura por parte de cada un dos premiados dun anaco de súa obra.